Notición, notición, notición. Moi boas a todos, benvidos de novo ao Galego Mola. Que tal, como estades? Nós polas nubes, nun soño de verdade. Estamos cheos de ledicia e de compartir con vos esta noticia, esta notición, máis ben. Xa está en www.ogalegomola.com, a tenda online aberta. Xa temos uns cuantos artigos aí á venda, podedes encontrar unhas cuncas fermosísimas, que vou dicir eu, claro, unha bolsiña para ir ao mercado, a compra de bolso para levar ao portátil, para ir á universidade, po que irades, e un mandil para todos eses cociñeiros que nos gusta a cociña, verdade? Pois ides á web, a www.ogalegomola.com, e ali xa tendes o apartado tenda, ainda que, bueno, ti fas así un pouquiño de scroll, de darlle o dedo para arriba, vaya, e vas mirando na web, e xa che aparece tenda e vas ver dúas cuncas como estas. Mirad, aquí están, son as primeiras cuncas que lanzamos á venta. Bueno, as primeiras non, porque fai un ano xa lanzara unhas así co logo de O Galego Mola e gustáronvos un montón. Entón, como non podía ser de outra maneira, repetimos, pero desta vez co logo doble. E tamén teño que decir que as tazas son mellores, é outra calidade superior, e o serigrafiado, o debuxo tamén, perfectas para ir ao lavabaixelas e ao microondas. Entón, esta leva o logo polos dous lados, como vos digo, así, cóllela dun lado ou do outro e sempre ves O Galego Mola. E despois aquí, cara ao frontal, leva a estreliña que nos guía e nos acompaña a todos na vida, ogalegomola.com. E a outra é esta, das palabras galegas do noso libro, Palabras da miña vida. O Galego Mola son 24 palabras que están aquí na cunca, todo de arredor. Mirade, enxebre, amodiño, xeitoso, riquiño, morriña, todas, así que se podería decir que esta taza complementa o libro, 24 palabras galegas, igual que hai no libro Palabras da miña vida. O libro tamén o ides atopar na web, pero non o vendemos nós directamente, véndese a través de Hércules Edicións, que é a editorial, ou senón tamén o podedes atopar nun link que vos deixamos de Amazon, se o preferides. Pero bueno, o libro xa sabedes que está á venda en todas as librerías galegas, aparte de FNAC, o Corte Inglés, a Casa do Libro e esas grandes tendas. Pero bueno, se vas á librería do teu pobo, pregunta por el, e se non o teñen, lévancho, e así axudámonos uns a outros. O mandil, mirade pa aquí que é fermoso, hoxe Masterchef. Que che parece? Como nos gusta que nos digan esa frase, verdade? A min cada vez que me din tranquila, hoxe cociño eu, hoxe Masterchef, poño eu o mandil e ti séntate a gozar na máis. Ai, que maravilla, oiches, eso presta sempre, Vedes, Masterchef, a V, Masterchef, hoxe Masterchef do Galego Mola. É grandiño, como podedes ver, longo, leva bolsilliños. A min pareceme fundamental isto, un mandil sin bolsillos é que a mí non me presta. Donde vas guardalo o pano daquela? Ou donde garda os euriños que che dá a túa avoa? Entende? Se ven así de lado dar chapaja, sabedes como fan as avoas? E me dá aquí un par de euriños, xa os meto no bolsillo. Iso é fundamental tamén. Pois bueno, é completo, tamañiño grande, mirade, o lazo ven por detrás e pode atar diante ou ben detrás. E bueno, que o fixemos branco para que non haxa problema en lavalo na lavadora perfectamente, que se lle vayan todas as manchiñas que lle poidan caer. E a bolsa, mirade pa aí que bolsa, consentidiño, consentidiño é como hai que andar, unha bolsiña, mirade, ancha polos lados, por debaixo, por todo arredor, é máis ancha. E a asa tamén é longa, abondo para que ti a poidas poñer así e a leves de bolso ou leves a libreta
o ordenador, o que che faga falta, E aí vai firmadiña tamén o Galego Mola con sentidiño. 100% algodón orgánico, mirade, super grande, e podedela lavar sen problema na lavadora. Eu diría que lle darale de la volta, así, eu lavoas na lavadora e despois pranchoas tamén, e quedan perfectas. A bolsa, mirade, pa aí é unha fermosura, con sentidiño, é como hai que andar sempre na vida, non só agora, sempre, hai que andar pausados, como dicía meu avó, con sentidiño. Así que nada, aquí atendes, de verdade, é, bueno, fermosa, nós estamos moi contentos pola calidade de todos os produtos, de verdade, por como quedaron feitos os diseños, a impresión, todo, estamos moi contentos co resultado, esperemos que a vos guste tanto como a nós, dende logo. O mandil é unha pasada, aquí xa o estreamos, xa na miña casa o teñen tamén, e bueno, hoxe Masterchef, é que de verdade. Por este suadoiro que levo tamén me preguntastes moito, porque como sabedes, saímos no programa de Cousas da Casa da Galega, que viñeron á casa a arranxar aí un pouquiño o dormitorio da cativa, e claro, eu levaba este xersei, suadoiro, sudadeira, como lle chamedes. E por detrás, mirade como é. E daquela pedistesme un montón, se xa o tiñamos á venta. A ver, esta foi unha idea inicial que fixemos para nós, para poder sair a gravar os vídeos pa Manu, pa min, pa nena, bueno, pa algún amigo que nos axuda de vez en cando tamén a facer algún plano. Entón, fixémolas tipo uniforme, para que se nos coñecera e para que, bueno, a xente tamén nos vaya vendo. Pero estamos baraxando a posibilidade de facérvolas. Así que deixádenos aquí en comentarios se queredes suadoiro, se preferides camiseta, se vos gusta xa así co logo do Galego Mola nada máis, ou queredes que fagamos algunha fraseciña tamén. Isto, amigos, é empezar. Isto é botarnos a andar e estamos moi contentos. Así que xa temos novidades á vista para sacar, estade moi atentos. E hoxe, como Día das Letras Galegas, non podía ser doutra maneira. Esperamos vos a todos aquí na canle, suscribídevos, é de balde, gratis, de toda a vida. E a nós axudádesnos moito a chegar a máis xente e a ir medrando pouquiño a pouco. Esperamos vos tamén en Instagram e en Facebook, e dadelle un me gusta ao vídeo, porque tamén é gratis e tamén nos axuda moito. Compartidio, por favor, con todos eses galegos que hai polo mundo, que seguro que tendes amigos de fora, amigos emigrados, familiares. Vale, compartidille a todos que o galegomola.com xa está activo, xa saiu ao mundo. E daquela agora, nada, esperamos vos a todos por ali. Como vos digo, unha aperta moi grande, un bico enorme, e vémonos no seguinte vídeo. A onde iremos? Que cociñaremos? Quen sabe? Non te perdas nada. Chao!